Chámome Iria e son de Ourense. Dende o 2011 pertenzo ao equipo de compras forestais de Ence aquí en Galicia. Comecei como becaria na empresa e co tempo e tras moito esforzo pasei a xestionar un equipo de persoas na zona de Lugo. Gústame o que fago. Cada día é unha aventura, non hai 2 días iguais. Traballo cun equipo de persoas que se adaptan a todos os retos que xorden. O meu día a día consiste en coordinar o equipo de compras e aproveitamentos da miña área para que os propietarios forestais reciban a mellor atención posible na venda da súa madeira. Gústame vivir onde traballo, poder ser cercana e entender as necesidades dos propietarios da zona. Saber que Ence aporta valor e o comparte co entorno. A verdade é que coidar os nosos montes nos beneficia a todos. Aínda que ás veces traballo na oficina, encántame poñer as botas e saír ao monte. Para min é moi importante ter un traballo que concorde cos meus valores e comprometido coa sociedade. O que máis me gusta do meu traballo é ver que un propietario confía en nós e queda satisfeito ca venta da súa madeira.